Din que nai non hai máis que unha, e eu digo que iso é certo. Miña nai veu ao mundo no ano 1920, un día caluroso no que se celebraba a festividade da patrona do noso pobo, a Asunción de María. Casou moi nova, tiña 22 anos e pronto veu ao mundo meu irmán Antonio. Tivo que pasar 5 anos para que chegara eu. Desde moi xovenciña tivo que traballar arreo nas vegas para sacar aos fillos adiante. Meu pai embarcado e era ela a que estaba ao fronte da casa. A pesar de que estaba emigrado, meu pai nunca se olvidou de nós e a cada tanto mandaba cartos, roupa, para que a vida na aldea fora un pouco máis levadeira. Certo día, meu irmán puxose enfermo. Pola doenza que lle tiña, o médico recetou que había que poñerlle ao neno unhas inxeccións de penicilina cada 3 horas. Naqueles tempos era a miña tía María a que se dedicaba a facer esa labor, pero a miña naiciña, pensando na saúde e na idade do seu familiar, tomou a decisión de ser ela quen lle puña as inyeccións, sabendo que iba a pinchar o seu propio corazón. Non dubidou en facelo, sabía que podía sanar ao seu fillo. No lugar foi moi sonada a nova, e dende ese día viñan a chamar a cada pouco, preguntando se a señora Isolina da Reguiña lle podería acudir. Moitas eran as ocasións na que a miña nai tiña que acudir aos chamamentos dos veciños e nós quedábamos ao cargo da avoa da Reguiña. Cruzando as veigas en plena noite, acompañada do seu farol e as súas caixas das xiringas, Isolina da Reguiña cumplía con cada un dos encargos, recibindo as gracias. Un día, como os tantos que acudía a prestar os seus servicios, á casa da súa cuñada Eulalia do Vilar, a súa filla María presentouselle o parto, rogándolle que non as deixara solas e lle axudara a traer ao mundo a criatura. E iso fixo. Comenzou dese xeito un novo oficio na vida da miña nai, que agora, ademais de cuidar os fillos, atender os animales, traballar nas vegas, poñer inxeccións, era parturienta. Nun dos últimos partos agasallarona cunha pescadilla. Que ilusión lle fixo. Foi o único agasallo que tivo na súa vida de parteira. Don José, o médico de cabeceira, díxolle nunha ocasión á miña nai que se portara mal con ela por non haberlle dado o título de comadrona, xa que naqueles tempos non facía falta ter título, tan solo tiña que demostrar que sabías facelo. Non me chegan as palabras para expresar a valentía coa que miña nai afrontou as adversidades que a vida lle puxo no seu camiño, situacións complicadas de resolver que chegaron a bo fin. A mellor escola é a propia vida. Adolfo, Concha, Milucha, Antonio, Marisol, Polecho, Milagros, Josiño e Yolanda, Manolo, Pacucho, Alfonso, José Antonio, Rosana, Javier, Maribel, Gemelo, Toñito y Rosa, Jesús, Moncho, Cristóbal, Begoña, Agustín y Eva, Mariló y Marisol, Berta y Víctor, Enrique, Juan Jesús, Antonio y Mari Carmen, Chelo y Merchita, Pazos, Gonzalo e Suso,